que eu creo que desde a revolución industrial que imos medíndonos máis en datos, en eficacia, en eficiencia, hai como comezase ese camiño que ademais podemos ver como Fromm o observou na sociedade. Pero hai un relato de Vicente Risco que tamén fala disto, non? Desde unha observación moi risquiana, logo, que eu vexo nel, como no que parece unha simple narración descriptiva ten un fondo de observación social e tamén de proxección a futuro, como o que dicía onte. No relato Las terrazas, Risco escribe algo que é: en Madrid, por ejemplo, desaparecen los cafés desalojados por los bancos, que es como si el dinero desalojase al espíritu, que me parece brutal. É metafórico e nace dunha observación moito máis fonda, non? Hai unha crítica ao capitalismo, pero feita dunha forma que é pura observación, non? Que é como se o diñeiro desaloxase o espírito. É fabuloso. Yo creí siempre que el espíritu opera en los cafés, cuando no se juega, cuando no se habla demasiado. En las terrazas, el espíritu se disipa, pero no se pierde, queda flotando en la vida de la ciudad y le imprime carácter. Paréceme que tento non conectar co pensamento del, non? O espírito opera nos cafés cando non se xoga e cando non se fala demasiado, non? E as terrazas que xa están fora, que xa teñen esa proxección, é como se o espírito, eu vexo moi metafórico, non? Ao estar no exterior, disípase pola cidade. Non é de todo crítico, é observación. É unha observación que a min permíteme agora incluso traelo á actualidade. Por iso digo que Risco deixaba a mensaxe desde a observación que, na miña opinión, podíase proxectar a futuro, porque eu aquí mesmo penso, é un pouco esas redes sociais, non? Proxectámonos e iso disípase, non? Na Big Data, na nube, e non é malo en sí, porque si gustaríame poder encontrar algo moito máis simple en Risco que fixase unha crítica, pero non a fai, non? Lo que hai de frivolidad en las terrazas es tamén necesario. Ollo, porque é que é moi chulo, fai a observación, non? De que é como se o diñeiro desaloxase o espírito, como se desde as terrazas, que ao final sí que as describe por aí como máis proxección, todo iso se disipase, mas logo fai a observación de que esa frivolidade das terrazas tamén é necesaria. Escribe: el espíritu necesita vagar, necesita dese tiempo que llamamos perdido y que es el único que en realidad ganamos, es decir, el que es nuestro. Está guai porque eu vexo aí ese cousa, non? A veces eu mesma fago esa crítica á sociedade, mas aquí tamén Risco parece que me convida a pensar en como podemos atopar niso algo tamén humano, non? Nesa frivolidade. Levo moito tempo pensando nisto, en como estará atopar ese equilibrio, non? Entre o frívolo. O que sí
que eu creo que isto non é observación, senón que é reflexión del, non? Que ese tempo que chamamos perdido é o único que en realidade ganamos. E tamén me parece moi digno de pensar niso. Risco fai esta observación, non, no seu tempo, e seguramente pois hoxe podemos pensar nese exceso de productividade na que, por exemplo, na rede ese proxectarnos tamén ten que ser productivo. Parece que non podemos permitir que sexa simplemente frívolo. Porque ata a frivolidade, non? Eses de mira como me visto, mira como me peino, mira como... É tan productivo que chegou a encaixarse neso que chaman, e eu uso moito, narcisismo cultural. Que ao final non se permite ser frívolo e ser tempo perdido, que nos diría Risco, que é o único que en realidade ganamos, senón que pretende ser productivo e recibir algo de volta, moito like, entrar á Big Data pola vía rápida, viralizar, sí? Para o chute de dopamina. Mais eu aí sí que co Risco non creo que encontre, non teño a sensación de encontrar nel grandes solucións, pero sí grandes convites a pensar, sí? Para naquela parte boa que Risco atopa en todo o malo, pensar, reflexionar, en que momento me saio da frivolidade, porque sí, do tempo perdido, porque é o único que vou ganar, para volver a onde el di que o diñeiro sexa diñeiro, ou sexa ese capital simbólico, non? Esta nova forma de capital, estea desbancando o espírito. Porque esa frivolidade, que tan ben di Risco, non? É necesaria para o espírito. O espírito tamén necesita vagar, que di el,